Tanto te escondeche, sol, que a duras penas te vexo. Mais sinda un rayo che pido, rei da luz, o derradeiro, para que se rían os montes e se alegren os penedos. A daga colle medo, cando a noite ven. A lúa dalle luz, e outra cousa non ten. Inda que a terra chore, non o sabe ninguén. Unha festa na lúa, a laiar, a miñar, a ruxer, con bamba tiñor, que non se quere deitar. Anda, gatiño, fuxe, que a nena xa dúa. Cando Eduardo Pontal, a unha venta se asoma, sal nariz, e a cara, nariz, a unha hora. Aparecen varios sarmientos de repente, era tan delgadita como un palillo de dientes, vivía sola, ningún pariente, como era delgadita, quiso ser modelo. Pobre Mari Sarmientos, fue a la ciudad y se la llevó el viento. Don Lindoño y Don Domingo, vistos y de ringolingo, muy vestidos y elegantes, con sus sombreros y sus guantes. Don Lindoño faise el hombre, hora de pagar las cervezas no bar. Don Lindoño, en muerta carne, no paga casa, fai o mar. A miña árbore tiña suas ramas de ouro, un vento envidioso robó un corazón. Hoxe non ten ramas, hoxe non ten sonos, a miña árbore calada, a miña árbore pequena. E sentada estou, mirando como a lúa vai salindo, e o sol se vai deitando. Ao ver que non tiñas nome, imaginamos que serías venturendiña do monte, floreciña aventureira, que ao mellor naceu co orvallo, nunha luzada de estrelas. Como andábamos a ver ventureiriña do monte, chamámoste colorín. Campanas de Bastaval. Campanas de Bastaval, cando vos oio tocar, morro me desaidado. Cando vos oio tocar, campaniñas, torno a chorar. Cando de longe vos oio, penso que por min chamades, e das entrañas me doio. Chove en Santiago meu doce amor. Camila branca do aire brilla intermebrada ao sol. Chove en Santiago na noite escura, ervas de plata e de sonhos cubren a vacía lúa. Mira a chuvia pola calle, lamento de pedra e cristal. Mira o vento desvaído, sombra ceniza do teu mar. Estando na miña choza, pintando na miña callada, as cabiñas saltan, iban para a lúa rebaixada. Mal barruta, as ovelhas, non paran na vallada, vin vir sete lobos por unha escura cañada. La maestra de las flores, en medio del prado hai unha escuela, a donde van as flores e las abejas. Amapolas y lirios, margaritas pequeñas, campanillas azules que con el aire suenan. Tonto, pero llevo cerrado tanto tiempo que así me he vuelto tonto. Me he vuelto tinta, me he vuelto tonto.